Especial Día das Letras Galegas. Antes que nada, vou expor un vídeo para que todos teñamos un pouco máis presente o que este día, esta data e a importancia dela. Así que dentro vídeos. O Día das Letras Galegas é unha data de especial significancia na cultura galega, un día no que se honra e celebra a nosa lingua e literatura. Este día, que se conmemora cada 17 de maio, non é unha festa literaria, senón tamén un momento de reflexión sobre o valor do galego como lingua viva e a súa importancia na identidade colectiva do pobo galego. A xornada está marcada por actividades literarias, recitais de poemas, conferencias e tamén unha infinidade de actos culturais que teñen como fin sensibilizar e poñer en valor a riqueza do noso idioma. A celebración do Día das Letras Galegas remontas a 1963, cando se estableceu para recoñecer a figura de autores que fixeron aportacións relevantes á literatura galega. É unha oportunidade para promover a lectura en galego e fomentar o uso das linguas nas distintas manifestacións artísticas e culturais. Cada ano, o Día das Letras Galegas está dedicado a un autor ou autora que xogou un papel fundamental na historia da literatura galega. Neste ano 2025, o Día das Letras Galegas estará dedicado a un colectivo de mulleres que desempeñaron un papel esencial na preservación e transmisión da poesía e música popular galega, as cantareiras. Este grupo de mulleres, das cales moitas foron gardeas e transmisoras da tradición oral, dedicaron gran parte das súas vidas a manter viva a nosa cultura musical. A súa labor foi fundamental, especialmente ao longo do século XX, cando o patrimonio musical galego estivo ameazado pola perda de tradicións orais. Este ano, a Real Academia Galega recoñece especialmente as mulleres que, a través do seu traballo nas aldeas e nas comunidades, preservaron as melodías tradicionais e as letras populares. Entre elas, destacan figuras como Adolfina e Rosa Casas Rama, Eva Castiñeira e as pandeireteiras de Mens, como Prudencia e Asunción Garrido, Teresa García e Manuela Lema. As súas contribucións foron vitais para a conservación da música tradicional e aínda hoxe a súa influencia resoa nas novas xeracións. Eu fun ao Colexio Martín Codax, aquí en Vigo, e estou moi contento porque creo que aparte de ser unha boa escola, creo que ten moi presente a importancia da nosa lingua, a importancia do galego e a importancia que se merece e que debemos darlle todo o galego porque ao final o que está a ocurrir é que estáse perdendo o galego. Ao final non hai moita xente que fala, últimamente hai cada día menos cativos que falan en galego e isto é bastante problemático porque ao final é a nosa cultura aparte de ser a nosa lingua, entón hai que loitar por preservala e un pouco a raíz disto ven este vídeo, non? Pois basicamente, nós o que facíamos no meu colexio era, bueno, se o Día das Letras Galegas como é festivo en Galicia, pois o día anterior o que facíamos era, durante todo o curso, nas clases de música, pois en plan, preparábamos os pinos en a Rianxeira e o Mallo, e o día que celebrábamos as letras, os de terceiro e cuarto da ESO, ían ao Castro, ao Monte do Castro, que hai unha pedra dedicada a Martín Codax, íamos aí, líamos poemas, había un pouco de ambiente con música galega. Pero eso non é todo, o que tamén tiñamos que facer meses antes da data, pois en galego cada persoa tiña que escribir un libro, novela, libro de poesía. O Día das Letras Galegas, pois facía entrega de premio. Estas son as cousas que facía basicamente nese día no Martín Codax. A verdade é que un día moi necesario e que non sei nin sequera se na metade dos centros galegos se celebra este día, que é unha cousa que xa, pois, creo que fai falta ver, porque ao final a importancia da nosa lingua e da nosa cultura, como xa repetín 24.000 veces neste vídeo, vou repetir máis, é a que non está tendo esa importancia que merece ter e a que temos que darlle. Creo que nada máis, este é o vídeo, espero que este vídeo sirva de algo, xa non só para xente que de Galicia, e os que son de fora, pois espero que os parezca entretido. Mais, moitas grazas por ver este vídeo e felicidades Letras Galegas.